Agora con algo que a mí sorprendeume moito, Sí. porque resulta que un becerro se meteu nun túnel aí en Lamas, na estrada, un túnel, unha antigua mina de auga, mirade, un túnel ben estreito. Pois o becerro meteuse porque era curioso, avanzou uns 45 metros pa diante, pero despois non era quen de volver para atrás. Entón, claro, o dono deste animal deuse de conta do que lle estaba pasando e tivo que chamar os servizos de emerxencias a ver se axudaban a sacalo dali. Home, non me extraña nada porque imaginade, vos, o becerro enfuciñado cara adiante, ti se das ao rabo un becerro para tiralo para atrás, o bicho ainda enfuciña máis cara adiante. Así que imos en directo ata a estrada. Alba, iso foi o que pasou, foi complicado sacalo porque o becerro ia máis cara adiante e creo que estiveron case 2 horas para poder sacalo dese túnel. Así é, compañeiro, foi un rescate que durou prácticamente 2 horas para ese becerriño que xa ten un nome que nos podía deixar pensar un pouco de por que fixo unha falcatruada así, non? Ti es Jorge, o fillo do propietario, dinos o nome deste becerro. Pasmón, Pasmonciño. Pasmonciño, eu creo que xa... Por que lle puxetedes Pasmonciño? Bueno, porque xa cando naceu era así un pouco... eu que sei. E acabou Xa facendo unha pintaba boa. pasmón. Sí, sí, bastante boa. Teu pai achegouse aquí a revisar as vacas e douse cuenta de que fallaba algo. Pasmón non estaba. Efectivamente, a vaca, a súa nai berraba caria a mina, entonces xa intueu que o becerro se metera para dentro. Pasmonciño, que agora graciñas Jorge, Pasmonciño, que o tiñamos aquí ao lado, pero claro, ven a noite, quer ir dormir e anda por aí escapando de nós, da nai, xa non lle fai caso a ninguén. Pero ahora tratamos este tema con certo humor, pero non foi un rescate para nada complicado, os compañeiros. Foi un rescate que requeriu de 3 intentos e tivo un final feliz, Manuel, porque metechedes man vos, non? Os servizos de emerxencia da estrada. 3 intentos para sacar o becerro, por que? Sí, bueno, a primeira vez entramos para ver un pouco o estado da mina, para asegurarnos de que na mina se podía entrar sin problema e para localizalo. Eles decían que estaba dentro, pero tiñamos que saber onde estaba. Cando localizamos, intentamos montar un sistema cunha vara e un lazo para poder pillalo pola cabeza, porque estes animais non xiran dentro, nin recúan por eles sós. Intentamos tocalo, pero cando el sentía que estábamos detrás, seguía adentrándose para dentro ata que chegou a uns 45-50 metros. E no último intento foi cando, coa colaboración de Adrián, que anda por aí, nos botou unha man porque el é máis miúdo, el ten destreza con ese tipo de animais e 2 compañeiros nosos e el entramos, conseguimos pillalo por unha pata, lacealo e sacalo para atrás. Foi unha sorte. 2 horas de rescate que ademais tiña bastante perigo polo tema de que era unha mina que podía derrubarse, pero tamén pola auga. Ata onde chegaba o nivel da auga? Mira, pois no primeiro tramo, ata os 30 metros máis ou menos, tiñamos 30 centímetros de auga. A partir de aí, cando el se adentrou máis para dentro, xa falamos de 1 metro de auga. Xa, Mais ou menos pola cintura. pola cintura, máis ou menos auga pola cintura, co perigo que tiña de que non coñecemos a longitude total da mina, ou seja, chegamos a ela a uns 50 metros, 45-50 metros, pero para dentro non sabemos a longitude que había. Sen ese intento non se logra pillar, pois quizáis non tivésemos unha segunda oportunidade. Foi unha sorte. Recomendacións para os que teñen unha mina preto. Sí, nós sempre recomendamos que a xente que ten minas, que ten pozos, todo este tipo de infraestructuras que son moi antigas, que en Galicia temos moitas, que as cerren, que intenten cerralas con el tipo de reixas, con un palé como fixeron aquí, porque este tipo de animais, unha vez que entran, despois non son capaces de sair por si sós. Pois graciñas, polo voso traballo e sorte para Paponciño. A ver se non fai outra. Pobre Pasmón, Vaya que lío. enfuciñado no túnel da mina e por encima chamanlle Pasmón. No,